Hola, son un cromosoma. ¿Un cromo qué? Un cromosoma. ¿Pero qué es un cromosoma? Os cromosomas somos paquetiños de información. Estamos no corpo de cada un de vos. ¿E para qué servides? Os cromosomas son os que fan que teñamos ollos azuis, nariz pequena, síndrome de Down, boca grande, pecas, pelo marrón. Por exemplo, eu fago que sexas alto. Eu fago que sexas loura. Eu fago que teñas os ollos marróns. Eu fago que sexas nena. Eu fago que teñas as mans grandes. Eu fago que teñas síndrome de Down. ¡Hala! ¿E cantos deses teño eu? A maioría da xente ten 46 cromosomas. Van por parellas. Pero algúns e algunhas teñen un cromosoma repe. 47 cromosomas. ¡Uau! ¿E que ocorre se teño 47 cromoquetas? ¡Cromoquetas non! Cromosoma. Se o cromosoma repe vive no número 21, vas ter ollos rasgados. Serás moi elástico. Costarache un pouco máis falar. E poderás aprender como a demais xente. Eu fago que teña síndrome de Down. Pero estou enferma se teño 47 cromosomas. Non. Os das enfermidades son eses de aí. Chámanse virus e bacterias. Son os que fan que teñas mocos verdes e febre. De acordo, agora entendo. Todas as persoas temos cromosomas e temos a sorte de que nos fagan diferentes.